I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos ás Maldivas. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Hoxe celebramos o capítulo 116. Sabedes que para nós é moi importante o capítulo 116 porque é un número simbólico para todos nós, a redacción extensísima que fai este programa. E querémoslo celebrar dun xeito moi especial, co convidado quizáis máis senlleiro que houve ata o momento en Lambóns de Viaxe, en un destino moi especial. Hoxe imos viaxar ás Maldivas con noso amigo Miguel Martínez. Capri, que tal, Capri, como estás? Hola, moi ben, pois nada, encantado de volver a estar aquí con todos vos. Capri, como vos comentamos a primeira vez que veu a este programa, antigo compañeiro de Dani e meu do Enxogo. Agora desde aí uns anos emprendeu a súa carreira, a súa aventura por libre e vaille fenomenal. Parabéns de entrada por iso. E iso permíteche de cando en vez viaxar a sitios como Maldivas. Dirán que che vai de... como Dios. Sí, ademais en xaneiro. Somos, vamos, unha envexa para moita xente. No, está moi ben cando sobre todo cando está chovendo aquí, pois que podas coller e marchar a un sitio onde teña sol, é maravilloso. E partir así un pouquiño o verán. Bueno, ironías aparte, Capri é un amiguísimo de aquí dos que estamos formando Lambóns de Viaxe. Sí que é certo que lle vai moi ben en todo o que fai porque é un grandísimo profesional no mundo audiovisual e nesta ocasión, despois de moitísimo esforzo, conseguiu marcharse uns días ata as Maldivas e deso vai ir o programa de hoxe. E ademais, quedade atentos porque faremos unha paradiña tamén nun sitio que é fundamental para facer o salto a calquera destes destinos intermedios que hai polo mundo adiante, que é neste caso Doha. Veremos un pouquiño que hai que ver en Doha. Así que neste capítulo 116 estaremos sobre todo en Maldivas e tamén en Doha. Así que para empezar, Dani Portela, como estás? Moi boas. Comentamos un pouquiño sobre Maldivas. As Maldivas é un país insular soberano ao sur da India, no Océano Índico. Son casi 600.000 maldivos, que son os habitantes, e a capital é Malé, con algo máis de 100.000 habitantes, que é unha das capitais de país máis densamente poboadas do planeta. Dice que o nome quere dicir guirnalda de illas. Son máis de 1.200 illas atolóns, das que só 200 están habitadas. De feito, atolón é unha palabra maldiva que se estendeu a todo o planeta. É un dos 10 países máis pequenos do mundo e o máis baixo, xa que se considera que a altitude máxima que ten é de 2,3 metros. Isto é certo, cando ves por aí dice imposible que un país teña unha altitude media de 2,3, e se estás ali é certo que é todo praia e como moito a 50 centímetros do mar, é unha pasada. As illas foron inicialmente poboadas por povos da India, logo introduciuse o Islam no século XII, que na actualidade é a religión oficial, e foi colonia de Portugal, de Países Baixos, do Reino Unido, e acadou a independencia no 1965, que se converteu nun sultanato, que durou só 3 anos e converteuse en república en 1668. Este país está seriamente en risco polo cambio climático e aumento do nivel do mar, dadas as cifras das que falamos antes da súa altura. A súa economía baseábase principalmente na pesca, que moitos barcos galegos foron por ali, pero nos últimos anos o turismo converteuse no maior motor da súa economía e converteu os Maldivos nun dos países máis ricos de Asia. Normal, porque ademais hai certa parte do turismo, o turismo máis estereotipado que está nas Maldivas, que é de ticket moi alto, então que intentaremos hoxe explicar como se pode viaxar tamén ás Maldivas con presupostos moi humildes. Non hai famosos maldivos? Busquei inventos maldivos, famosos maldivos, o único, a palabra atolón é maldiva. Sabedes que ali houve un adestrador, creo que era galego, Óscar Bruzón, que foi campeón da Liga de Maldivas. Bueno, o fútbol estiveron en algunhas olimpiadas, non gañaron nunca ninguna medalla, pero sí que o fútbol, para ser un país onde o metro cadrado está moi exixido, incluso na capital, en Malé, se xoga moito fútbol. É que eu flipaba, decían, onde van xogar esta xente o fútbol? Sí, onde vai o balón cando... Óscar cambiou dun ano, pasou de entrenar nas Maldivas, nun equipo bo das Maldivas, a un equipo tamén bo
pero cambiou completamente o país, marchou a Dhaka, a Bangladesh. E claro, o cambio é brutal de ir un sitio a outro. Bueno, hoxe en Lambóns de Viaxe, aquí na Radio Galega, imos contar como se pode viaxar ás Maldivas, como se poden ir a este estilo de resorts máis habituais que todos coñecemos. Faremos unha parada en Doha para ver que hai que ver en Doha 2 ou 3 días e tentaremos tamén dar algún conselliño de como se pode viaxar ás Maldivas con presupostos moi baixos comparado co que se adoita barallar nestes sitios. Todo cun queridísimo amigo aquí ao meu carón, con Miguel Martínez. Así que isto é Lambóns de Viaxe, capítulo 116. Comezamos. Lambóns de Viaxe, Carlos García Verdugo. É a minha de fé, minha preferida. Eu caso com essa mulher e vou para lá em Maldivas. A minha de fé, minha preferida. Eu caso com essa mulher e vou para lá em Maldivas. Aquele mar azul, bebê. Em falar nisso, quero fazer uns 3 com você. Só imagina, eu por baixo, tu por cima. Aquela adrenalina, você toda possuída. Me puxar pela camisa e pede, me bate, Ludmilla. Calma que eu não sei lutar, mas eu sou a melhor DJ. Posso tocar a noite inteira e você pode me pedir replay. Se você cansar eu paro, só pra você descansar. Mas só tem 3 minutinhos, porque a festa vai continuar. É a minha de fé, minha preferida. Pois é a illa preferida de Ludmilla, que encanta este Maldivas, a cantante brasileira, coa que pezamos este Lambóns de Viaxe que hoxe dedicamos a un dos destinos que todo o mundo en algunha ocasión di cando teño que descansar vou ir algunha vez a tirarme aí ás Maldivas e a descansar. Miguel Martínez, benvido novamente. Moitas As gracias. Maldivas cumpren as expectativas, son paraíso, son para... dobremente dito, son un paraíso e valen para iso, para descansar. Sí, eu creo que son totalmente para iso, para ir a descansar, desconectar, para estar tempo contigo mismo, para leer, para pasear, non moito, pero dar voltas sobre ti mismo, porque son sitios, son islas bastante pequenas, pero a verdad que sí, que máis alá de nadar, bucear, facer snorkel, ler, tomar o sol, tampouco hai moito máis que facer. É un destino paradisíaco para moitísima xente, en teoría idealizado para as parellas, pero ollo, ollo porque isto non cho contan sempre. A veces que non todo o mundo está preparado para estar 10 días ou 7 días coa súa parella nun sitio no que non hai nada que facer. Vale, porque ao final non hai moito máis que facer que estar na praia, non? Sí, que estar na praia e, bueno, e pasear, e comer, e beber. Eu teño un amigo, non nas Maldivas, pero nun sitio moi parecido que era só praia, que o tipo é super inquedo, non para quieto ningún sitio. E dixo, vou marchar coa miña moza a tal sitio, dixo. E dixemos, pero ti sabes que ali non podes facer nada do que fas ti habitualmente. Non. O segundo día dixo a parella. O segundo día, bueno. Por qué? Porque estou aburrido, é que non podo, pero non é un problema dela, é que non podo. E pasou eso. Que pasaría con Miguel Martínez? Cristina Visconti, que tal? Moi boas noites, como estás? Hola, boas, que tal? Cris é a parella de Miguel. Vos, que tal vos levastes ali, ben ou non? Moi ben, que nos levámonos moi ben. Eso, para nos pasar tempo de xuntos e de calidade, une, non nos separa. Bueno, dábamoslo por feito, Cris e Miguel viaxan moitísimo xuntos. En esta ocasión decidiron facer este tipo de viaxe. Cris, neste caso, era a típica viaxe de que se fai a Maldivas, non? Nun atolón, nunha illa moi pequeniña, nun resort, non? Sí, a verdade é que co paso dos anos pois tamén mudan os gustos, porque quizáis non éramos moito máis de visitar, de cidade, seguimos sendo, pero seguimos sendo así, pero sempre hai momentos para todo. E quizáis a mí fai uns anos un plan non tan de playa, solo, exclusivamente, non nos chamara tanto a atención a ningún dos dous. Pero bueno, son momentos, tamén aconteceu un cambio importante na nosa vida, mudábamos de cidade, entón, bueno,
coincidimos moi ben. E, efectivamente, foron uns días en Doha primeiro, logo uns días de playa en Maldivas, nun atolón pequeniño. Sí que eu quería que non estuvera moi lonxe mentalmente de Malé, entón collemos un dos máis pretos a Malé. E por que Agora querías, volveré. por que non querías que estivese Tiña lonxe medo de que me Malé? dera Tiña medo por que se me dera quería un pouco salir de correndo. claustrofobia, no, de fuxir de ti. Bueno, pode ser, claro. Pode ser, tiñas un pouco de medo de que che entrase a claustrofobia na isla. Non sei, porque pasoume no meu primeiro cruceiro e encantan os cruceiros, pero hai certas situacións que sí, non sei por qué, de maneira previsora, por se acaso, pois estaba a nada en lancha ou en hidroavión. Agora creo que é indiferente, podes ir a calquera punta, pero sí que de primeiras eu tiña foi cosa miña, non de Miguel, especial interese en que non estuvera moi lonxe, non sei por qué, porque non son moi miedosa, pero sí, tivémoslo en conta. Estivestes en Bandos, pode ser Bando? Mando. Como Bandos, aquí correcto. tamén estamos En Bandos. Bandos, sí, en Bandos San Marcos e ali estabas en Bandos Maldivas. É certo que esta é unha cuestión interesante, xa se algún momento, en algunha ocasión decidides ir ás Maldivas, é enorme ao final a cantidad de atolóns que hai, e hai unha serie de atolóns que están a distancia de ir en ferry relativamente pertiño da capital, é dicir, que baixas do avión, agora contaremos como é, prácticamente cruzas a estrada e xa colles o ferry, pero hai outros que ao mellor vos parecen o algo máis baratos ou o que sexa, que hai que engadirlle o prezo dun hidroavión, porque están moi lonxes, e aí volve a subir, igual che costa 500 ou 600 pavos ir ata Male, e outros 500 pavos, outros 500 euros ir ata no hidroavión ata o resort. Entón esas cosas hai que miralas un poquinho con tempo. No vosso caso estabades, Miguel, moi pertiño de Male, non? Sí, nos estamos a 10 kilómetros ao norte de Male. Entón, bueno, en lancha pues, non era máis, era menos de media hora en lancha. Cris, como lembras cando aterrastes en Male? Como é esa aterraxe, eses kilómetros finais? A verdade é que cando xa empezas a sobrevoar e ves a cor do mar, as illas, a verdade é moi bonito, moi fermoso e si xa te introduce, non? No que vai ser un auténtico paraíso. E logo é moi curioso pois o aeroporto, non? Que é pequerecho e que xa cruzas e xa estás para coller o teu traspaso. Está moi ben montado e moi ben organizado nese sentido para coller xa o teu traspaso, o teu transporte para o teu hotel. A verdade que moi ben, foi moi... O viaxe foi moi tranquila, ademais, facía un día... Eso é verdade, fomos en xaneiro, sí que nunha viaxe de tanta praia e con tan pouco que facer, sí que creo que o tema climático é moi importante, porque ali con choiva, pois, bueno, tiña gimnasio no hotel, pero encerraste na habitación, entón era xaneiro e tivemos tempazo todos os días, non houve ningún día nin cuberto, nin nada, eso tamén foi moi de agradecer, porque disfrutamos dende moi cediño ata tarde, que, bueno, ali escurecía moi pronto, pero a verdade podemos disfrutar moito, pero a terrase foi moi boa. Si, aí empezaríamos un pouco cos temas condicionais, pero tes a pasta para poder ir en algún momento e a forraches, que eu creo que merece a pena, para ir a Maldivas. E se tes o tempo axeitado, e viaxar, digamos, entre xaneiro, febreiro, incluso marzo, é unha moi boa época para viaxar a Maldivas, se queres máis ou menos garantir bo tempo ou excesivamente bo tempo, pero sobre todo que o restas do tempo que fai aquí en Galicia. Entón, partes o verán, ves coa cabeza completamente liberada cando fas eso. Gústame a idea do aeroporto de Male, porque é unha das cousas que chama a atención. É un aeroporto que a isla da capital ten como dúas partes, e hai como se o aeroporto estivese separado da capital, hai unha ponte gigantesca, e prácticamente só hai aeroporto nesa pequena isliña que é a do aeroporto de Male. E sí que en canto chegas sabes que estás nun destino de sol, non? Porque nada máis salir do aeroporto, casi incluso as cafeterías do aeroporto están cruzando a estrada, o aire libre, e están casi máis a vida do aeroporto cerca dos ferries que no propio aeroporto, non? Sí, ademais está todo aberto, non hai ventanais ni nada, entón está todo exposto, porque ali chove, pero bueno, non fai frío. É moi curioso o tema das temperaturas tamén, porque, bueno, máxima era 27, mínima era 27. Entonces, non, é que é espectacular a temperatura. Un consello, que non sei se vos pasou a vos, pero adoita pasar nestes sitios de sol que a nos que eu asumo que temos unha boa cultura da protección solar e todo isto. Hai poucos sitios onde haxa crema de 50 de protección, hai poucos sitios no que haxa crema hidratante incluso. Se xa no aeroporto de Male atopades algunha crema porque
viaxastes con poucas cremas, porque ibades con crema, con bolsa de man ou que sexa, aproveitade no aeroporto, porque igual despois non hai opción. Unha vez que entras no resort, só tes a tenda do que haxa no resort, punto, sí, punto, non? Sí, sí, e logo non te podes mover dende ali porque sería moi caro moverse. E que tamén levas o chip de que estamos en xaneiro e o mellor non hai que botar tanta crema protectora. Iso é sí que fundamental, necesitas. porque as praias son totalmente brancas e aí tes que botar moitísima protección, senón o día ao cabo do día xa quedas queimado. Eso é fundamental. Cris, vos, Capi e máis ti, sí que tedes viaxado a sitios de sol noutras viaxes. Esta era a vosa primeira experiencia nas Maldivas. É certo realmente que o sol é distinto, que é máis agresivo ali neste sitio? Eu non teño a ver, torreime, pero non teño imaxen de que fora agresivo. Nos levábamos 2 botes grandes de crema, sabíamos que era difícil atopala ali ou moi custosa, porque se a colles no hotel pode non haber, e se hai apagas pois probablemente $50 un bote. Temos estado noutros sitios co sol quizáis máis bravo, que che pique máis. A mí non foi de notalo ti, non tes pola sensación térmica, polos 27 grados, a non haber tanta humidade, non tes esa sensación. O certo é que logo sí, bate, ainda que as horas de sol non sexan moito, nosotros nos madrugábamos moito, estábamos cedo na playa, e a verdade é que eu xa vin pelando no avión. Claro, pero sí que é agresivo, sí. Neste caso, no atolón de Bandos, que como decíades vos está como a 10 km aproximadamente da capital, é dicir que prácticamente é chegar, e se está o ferry listo en cuestión de moi pouco tempo podes estar xa no teu hotel, que tamén se agradece despois dunha viaxe moi longa. Cando a xente busca illas nas Maldivas, adoita atoparse como 2 tipos de opinións. O meu atolón ten bo snorkel, porque ten un arrecife cerquiña, o meu atolón ten moi boas praias, area blanca, con linguas de area xigantescas. No voso caso, Miguel, que parte de cada unha destas dúas cousas tiña o voso atolón en Bandos? Nós tiñamos un moi bo arrecife e as praias eran bonitas, pero eran pequenas, non eran praias kilométricas. As praias eran de area preciosa, pero eran quizás máis pequeniñas, e tiñamos un moi bo arrecife. Nada máis dabas 3 pasos e xa podías bucear, porque xa tiñas ali un montón de vida, de un montón de peixes, un montón de... Sí, a verdad que estaba moi bonito. Nada máis, dabas pois, o mellor 20 metros e había unha caída destas brutais, que destas de que daba impresión, destas de nadar por arriba incluso, destas de que non, por suposto non ves o fondo, que ves un fondo estes azuis que dices, aquí pode salir calquera cousa e che papa. O sea que neste caso sí que é certo que o que comenta a xente, Cristina, que non fai falta facer unha excursión nun barco para ir a facer un voo snorkel, non? Que simplemente saes da túa habitación, pos as gafas e o tubo, e con eso podes ver un montón de cousas. No noso caso, no noso hotel, sí. De feito, non o esperábamos, e foi o mellor snorkel que nos atopamos así tan preto, porque aparte era moi pretiño, era moi cómodo, era moi vivo, tiñamos uns corais hipervivos, con moitísima variedade de peixes. A verdade é que pasaba o tempo moi rápido, a verdade foi moi fermoso. En outros sitios sí que nos temos como desplazado máis e tal. Eu a miña experiencia aquí en Maldivas, no noso atolón, dende logo, é que non faría snorkel fora, non. E despois no E as praias eran moi fermosas tamén. Este atolón tiña as dúas cousas. Que guai. Sí que ten boa Non pinta. tiña esas linguas de area, non, pero unhas playas moi fermosas, É que un snorkel. ten así moi boa pintiña. Se miras desde no Google Maps, a típica illa que ti considerarías super paradisíaca, redondiña de todo, non? Sí. Moi relativamente pequeniña. Canto tempo tardabades en darlle a volta? Quizáis camiñando a paso despacio, pues 15 minutos. 15, ¿no? Escasos, Bueno. sí. O sea, realmente hai o hotel e xa está. Sí, é todo hotel, realmente son casiñas que están ao redor de todo hotel. Logo é curioso porque, claro, pola parte do centro tiñan un campo de fútbol para as persoas que vivían ali, e logo pois teñen uns pequenos invernadeiros tamén para o propio hotel, e as instalacións están no medio da isla, no corazón. Vale. Que as teñen así como un pouquiño tapadas e tal, e o que é a vida dos turistas, pois estamos ao redor das playas e da isla. No voso caso, Cris, iades nun réxime no que estaba todo pagado, ou tiñades que facer compra ou consumir pagando ali unha cousiña no hotel?
Non, nos collimos todo incluído, sí que é verdade que había como algún tipo de alcohol premium ou algo así que non incluímos, que podías o chegar ou incluílo, ou se te tomabas algunha copa especial abonalo aparte, pero íamos con todo incluído. E sí que é un réximen que recomendo nunha viaxe como esta, porque vas máis tranquila, creo que ao final vai compensar e nos levábamos todo incluído. De feito, que ti o comentabas ao principio, cando nos fixemos a reserva xa tiñamos incluído incluso o transfer a illa e todo, tiñamos todo incluído. Sí, non está mal, si vas a un destino de descansar, que realmente este é unha viaxe no que o objetivo é descansar na maioría das veces, porque non hai realmente o objetivo principal, evitar preocupacións, e unha delas é producir transportes, viaxes, e ademais, cando en moitas ocasións hai precios cebo, non, para algún tipo destes illas, destes atolóns, nos que vai xente que mellor só ten unha comida, e realmente pagar ali as comidas e as bebidas é tremendamente caro, e pola diferencia, eu creo que a min, esta é unha opinión persoal, xa non descansas igual, se estás pendente de canto tes que gastar, casi mellor ao principio de saber que a partir de aí xa podes descansar, podes beber todo o que queiras, comer todo o que queiras, e listo. E eu coincido con Cris que seguramente para este tipo de viaxes, xa que tes que aforrar un montón de pasta porque non é unha viaxe nada barata, se queres disfrutalo como hai que disfrutar este sitio, pois non está mal coller un sitio con todo incluído, non? Sí, neste caso eu creo que é o máis cómodo, o mellor, máis descansado, e sobre todo porque non sabemos exactamente cal serían os precios se non os levas todo incluído, pero veías os precios que teñan as bebidas premium e todo isto a maiores, entón tiña que ser moi caro. Lembras máis ou menos como eran os precios dun pues de repente gin tonic, un cubata? gin tonic normal pues podían ser 30 euros. 30 euros, claro. Dólares neste caso. Sí, 30 dólares. Entón, bueno, pois supoño que se tuviéramos que pagar os desayunos de toda a semana, pues sería tamén caro, ou as augas de toda a semana. Eu sabedes que fago? Que rebe a miña muller se troncha e logo me ten que soportar. Cando vou a estes sitios, eu boto contas, non? Canto costa aquí todo incluído por persoa? E eu poño a beber a comer ata que te levo esa pasta consumida. Vale, claro. Aquí canto costa un cubata? 30 pavos. Pois mira, Rebe, canto aforrei? Pois aforrei tanto a semana. Pois mira, 300 euros aforrados. Pois esa conversación, aforraches, veña, pasa pa cama. Moi guai. Vale. Home, como referencia, está ben. Claro, despois págalo o día seguinte en ibuprofenos e estas cousas. Pero que lle vas a facer? Bueno, Cris, non che vamos roubar un poquinho moito máis tempo porque sabemos que intuímos que estás ou mellor traballando ou algo así. Contame cal foi a tua mellor experiencia destes días en Maldivas, porfa. Bueno, aparte de estar comigo. Era o que che iba a decir. Non sintas presión, vale? A segunda mellor cousa despois de estar con Capri, vale? A ver, sí que nos concretamente collimos unha casiña xusto en primeirísima línea de playa, entón levantarche pola mañán e pisar esa arena blanca coralina e ter esa auga con esa temperatura, vendo o viva que era a auga ademais, que era moi habitual ver escualos pequeniños, tiburóns e cousillas tal, cando ainda non era día, pois a verdade, tanto os amanceres como os atardeceres son especialmente fermosos. E a compañía, pois, fanos un plus. Bueno, non sei que teñamos unha compañía ao lado do noso resort, que era... Miguel fixe un amigo. Sí, teño un amigo desde o primeiro día que Cristina cada vez que o veía botaba un grito. ¡Ah! Que pasaba? Pues nada, tiñamos ali un super vampiro que era enorme, que vivía ao lado da nosa. Un murciélago. Un morcego enorme. Ali os morcegos son moi grandes, os zorros. E hai moitos, esos tedes que sabelo. Son inofensivos, pero hai moitísimos morcegos que igual pensades que son gaviotas ao principio, porque son así de grandes, pero... Sí. Pero ese primeiro momento de ver o primeiro que está ao lado da túa ventana, que como de grande, como, vamos, que pode chegar a medir ata 2 metros, e como, ostra, dan impresión, pero son preciosos, a verdad que son moi bonitos. Pero pendurado, boca abaixo, igual que as películas. Sobre todo é moi curioso como se moven, cas alas e como se enganchan. Ten unha especie de ganchos nas alas, entón vanse enganchando aí. Mira, aí o temos, xusto aí detrás. Sí. Ten un pene bastante grande, como podedes ver, Sí, neste caso que estamos en época de apareamiento, é verdade, En enero estaban locos todos. Isto pode censurarlo no YouTube cando subamos. Porque claro, temos por un lado, un morcego zorro. Aí me estaba mirando, ves? Sí, un morcego raposo, verdad? Qué bonito. Que a verdad que está super ben dotado o morcego. Vai ben armado. Sí.
De que exactamente era o que tiñas medo, Cris? De... Cando saías por la mañana? Non, É un bicho que Non. dá un pouco de asquiño, non? Pero interacción Acostúmbraste porque son pacíficos, non fan nada e acostumbras. Tamén dame impresión porque ao principio non contas con eles, tiñamos unha palmera xusto ao lado da casa, escoitas un ruido, non che esperas encontrar un morcego XXL. Pero a verdade é que ben, fixo moita amistade con un concretamente, pero ben, acostúmbraste. Eu que son un pouco repugnante para esas cousas, a verdade é que dache igual, hasta forma parte do encanto. Pero sí que estaban en apareamento, estaban todo o día berreando e saltando de árbol en árbol, era moi curioso, a verdade. Bueno, última que che fago, 7 días que o que estivestes, é suficiente, quedou un pouco longo ou quedou un pouco curto para o que necesitabades vos? Para nós perfecto, sí que tiñamos a veces, como nos rematamos os nosos viaxes máis longos en 4 ou 5 días de playa, a veces faísenos curto, e non, tiñamos sensación de playa e moi ben. Sorprendentemente quedaríamos máis tempo, porque nós que somos inquietos e nos gusta movernos, preocupábamos un pouco que nos aburríramos ou tanta playa, e non, a verdad foi unha viaxe preciosa, disfrutamos moitísimo, aproveitamos moitísimo. 7 días suficiente, tamén para que te compense uns vuelos tan largos e demais, pero quedaríamos máis, sí que o comentábamos estando ali que, vamos, 2-3 días máis de mil amores. Sí, coincido, coa vosa lectura, sí. Eu estive en 10, mira, e tamén tiña esa impresión, e é certo que non pasa nada, porque todos os días son iguais que o anterior. Sí. O pasa que son tan maravillosos todos os días que dis, bueno, se quedo aquí un anaquiño máis tampouco me importa. Bueno, Cristina Visconti, moitísimas gracias, vale, por participar aquí con nós. Esta é a túa casa, o próximo día ven polo plató, polo estudio, vale? Perfecto, feito, moitas gracias e seguir viaxando. Gracias, ata a próxima. Chao. Bueno, quedan moitas cosas aínda por falar desta viaxe a Maldivas, da que falaremos agora nun anaquiño, como vos dicía. Imos facer unha paradiña en Doha, que é o que fai moita xente non só cando vai a Maldivas, cando vai a outros destinos de África ou do sudeste asiático, no que se para moitas ocasións en Dubai, en Doha, no Cairo, en Estambul. En moitos destes sitios aproveitase para facer unha parada pequeniña. Bueno, vamos ver como se fai unha parada pequeniña, neste caso de un par de días, en Doha, para explicarvos tamén que se pode facer con este tipo de viaxes. Ademais, contaremos como se pode viaxar a Maldivas de xeito máis barato do que fixemos neste caso, pois o que vos fala, e sobre todo Capri, que é o protagonista nesta viaxe, pero antes imos ver con Dani o que nos trae hoxe nas súas trebelladas coa súa mochila. En Lambóns de viaxe, trebelladas na mochila, con Dani Portela. Trebelladas na mochila con Dani Portela. Hoxe, a ver se estás ao nivel. A ver se estás ao nivel. Pensei que vas a dicir o título do que iba a falar. Vou falar dunha página web que se chama Flight Connections. O sea, conexións de voz, basicamente. Quería dicir, unha página gastronómica. No. Son conexións de voz. E é unha página web que te permite ver nun mapa de xeito moi cómodo e claro as escalas dos voos. Entón, cando entramos ou abrimos a app, tanto de iOS como de Android, teremos un mapa con todos os aeroportos do mundo representados con puntos amarelos, vermellos e azuis. Os vermellos representan os aeroportos que só teñen 10 ou menos conexións, ou voos directos, quero dicir. Os amarelos son os que teñen máis de 10 e os azuis son os que teñen máis de 50. Ajá. Entón, se prememos nun destes puntos, veremos con un gráfico todos os destinos directos que hai dese aeroporto. É espectacular. Entón, Eso é ideal, de verdade. Lembras cando empezamos Lambos de viaxe que eu che decía que me faltaba ese tipo de páxinas? Vale, pois esta, que pasa? Que, claro, ti podes ver a conexión que hai dende o aeroporto que elixiches ata os outros aeroportos, pero estes outros aeroportos teñen o mesmo código de cores, entón podes saber as conexións que teñen eses aeroportos e ao mellor axudanche a decidir se queres un aeroporto con máis ou menos conexións. Claro. Entón, claro, se decidimos un destino, a web diranos o voo que hai, as compañías que hai, se hai escalas,
se hai posibilidade de stopover, podes buscar con todos estes métodos. Ten a posibilidade de decidir, sabe, stopover é esta escala intermedia que se pode facer, algo algo parecido parecido, que fixo Capri, que nos vai efectivamente. contar agora. Vale. Tamén che permite buscar por orden alfabética ou por países. E unha cousa que está moi ben tamén é que che permite buscar non por compañía aérea, pero tamén por alianza. Que as alianzas son estos grupos de compañías que dispoñen de sinerxias, por exemplo está Star Alliance ou One World, que comparten recursos basicamente. Entón, bases de datos entre eles. Tamén, sí. Pero pode que, por exemplo, se ti levas un equipaxe dunha compañía que coincide con outra da mesma alianza, non teñas que preocuparte de comparten equipaxe. servizos, comparten certas vantaxes por ser dun mesmo grupo. Pasa en moitísimas cousas, Entón, por exemplo, entre Qatar e Iberia, claro. no caso desta viaxe que fixo, por exemplo, Capri. E que ao final parece que vas na mesma compañía, porque non tens que preocuparte por certas cousas. Entón, esta páxina é moi útil para planificar as viaxes que implican destinos encadeados. E sobre todo porque apareceche a compañía, o voo, os días nos que viaxas, e na versión de pago tes máis información. Entón, ten unha versión de pago que só pagas 3 euros ao mes. É dicir, ese mes que usas pagas 3 euros. Entón, moi mal se ten que dar a cousa para que non aforres 3 euros utilizando este servizo. Entón, a versión de pago non ten anuncios, permíteche peneirar por data precisa, asendar os voos con 12 meses de anticipación, as alianzas das que falábamos, moitísimas cousas máis. O certo que está moi ben para o precio que dá, e sobre todo porque te permite planificar, vale, vou deste destino a este, pero logo vou a este, logo a este, porque sei que podo volver a Galicia, por exemplo. O inicial, o destino Claro, inicial. e entón vas como encadenando destinos, e eso combinado con, por exemplo, Google Flights, porque vai che dando as viaxes que queres, ti podes ir planificando con Google Flights e reordenando. O Así certo que que é unha pasada. por exemplo, neste caso, para ordenar unha viaxe na que queres ir a un destino, pero non che importa ir facendo paradiñas noutros puntos, Claro. sí que recomendarías planificar unha viaxe con esta web de Flight Connection máis Google Flights, Sí. non? Entre as dúas, O ideal é iso, e non podes topar prezos, e tamén, claro, ver as combinacións que se poden facer. O mellor, imagínate, compénsache facer unha ruta nun sentido en vez de no outro, porque xa é moito máis barato, e imagínate, vas a Tailandia, queres ir a tal praia, a tal zona, Vietnam e volver. O mellor podes che sair moito máis barato se faz Se faz ao Vietnam revés. a praia. Entón, moi interesante. é un sistema moi bo para organizarse. Flightconnections.com. Flightconnections.com, a páxina que traemos hoxe aquí nas trebelladas de Dani. Graciñas, Dani. De nada. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Sugar daddy. Yeah, yeah. Dilly dally, yeah. Puff, puff, pass, my Mary Jane. I'm high on life, wanna meditate. So allow me, make I enjoy life. Cause problem not the finish, oh, eh. Every day different wahala. Problem not the finish, oh, eh. I just wanna party every day. I just wanna party every day. So pass me the dutchie. Pretty girl, come wine pon the cocky. 10 toes, one girl, make it touch it, touch it, touch it, touch it, touch it, touch it. Pass, pass, pass me the dutchie. Pretty girl, come wine pon the cocky. 10 toes, one girl, make it touch it, touch it, touch it, touch it, touch it, touch it, touch it. Shut up and bend over. Aye. Let your back do the talking over. So back up and bend over. Let your back do the talking over. Say, I want to chop my life. I want to be happy. I want to dance and party. Feel the rhythm of my body. Neste capítulo 116 de Lambóns de Viaxe na Radio Galega estamos chegando ás Maldivas, nunha viaxe pois estereotipada,
no que atinxe ao nivel paradisíaco dun atolón, un resort cunha cabaniña xusto ao borde do mar. Esa foi a viaxe que fixo Miguel Martínez, compañeiro noso durante moitos anos aquí na Televisión de Galicia, agora produtor audiovisual con moitísimo éxito aquí na nosa terra, e que tivo a sorte de poder ir uns días, xa vimos na primeira parte do programa, escaparse 7 diñas a unha isla que se sitúa en Bandos, moi pertiño de Male, da capital, na que tiñas absolutamente todo o que esperabas, que iso é moi complicado, non? Sí, teñemos todo. Sobre todo tranquilidade, sol, praia, tempo, todo o tempo para ti, que moitas veces é o que non temos aquí. E para a xente que nos está escoitando e que di, bueno, estou nun punto no que sí que me apetece ir con a miña parella, unha viaxe familiar ou que sexa, pero mellor a min todo o rato praia non me vai a abondar. Neste tipo de resorts hai algo máis que facer? Teñen actividades, teñen algún deporte para facer? Sí, neste teñen caso actuacións pola noite? Sí, bueno, neste caso había actuacións pola noite, pero non eran o mellor. O que viñamos é que era unha isla tranquila, era familiar, pero o mellor non son como as actividades que hai cara a México, quizáis, non? Que son moito máis intrusivas. Neste caso, pois, había actividades, pero solo participabas se ti querías. Eran moi tranquilas e bueno. Logo, pois, había ximnasio, hai actividades para nenos, porque era unha illa bastante familiar, entón, bueno, teñan zonas para nenos, para que non só estiveran na praia. E logo, bueno, un pouco máis había que facer. É complicado dicilo, para ver se me entendedes, esta viaxe comparada coas de... Igual que hai resorts como en Punta Cana ou como en México, ou como en Yucatán, é así, hai resorts. Pero é un punto menos a nivel hormonal, sabes? É máis, a xente non vai o que vai no Yucatán, é algo moito máis tranqui. Nas Maldivas, o que pasa nas Maldivas pódese sacar das Maldivas. É que non sei se pasou a ti, pero ves xente que se confundiu de viaxe neste tipo de viaxes, de colegas que mellor dixeron, vamos ás Maldivas, e non estades no sitio. Vale. Neste non é o sitio para o que viñades facer. Non ides poder mamarvos, pero moito máis. Claro, o rollo de onde están aquí as discotecas? Non hai discotecas. Non hai discotecas. E non vai haber moita rapazada coa que socializar, non é ese o perfil, non? Era o mellor era xente xoven como a nós ou máis maiores, pero non había rapazada moi xoven, non? Porque suelen ser o mellor destinos o mellor un pouco máis caros, entón a xente prefire ir a outros lugares como pode ser México, non? México, jolín, xa as actividades do propio hotel son moito máis intrusivas, moito música, moito tal, están moi enriba túa, neste caso non, eran moito máis relaxadas, a xente estaba na praia tranquilamente lendo, non había ruidos, era moito máis tranquilo. En ese tipo de hotéis despois tamén ofrecen excursións? Hai excursións tamén. E que tipo de excursións tiñades no vosso hotel? Lembras máis ou menos? Sí, sobre todo son excursións de snorkel, pois a ver os tiburóns tigre, a ver as tortugas a non sei que, sobre todo son excursións marítimas neste caso. Non había excursións de outro tipo agora que me dé Bueno, non, perdón, había excursións para ir a pescar. Que hai moito turismo de pesca. Sí. Claro, son uns tipos de excursión que a mí non me chama para nada, pero bueno, había, pois iso. É que estiven, cando ves a historia das Maldivas, ves que estaba pensando, non hai un museo ou algo da cultura das Maldivas. Resulta que casi todo o legado que teñen e todo o que traballaban era a base de madeira e non perdurou no tempo, entón non hai restos, é moito máis difícil facer musealizar un pouco a historia do país. Claro. Que é super interesante, sobre todo porque era un lugar por onde pasaban moitísimos mercaderes, moitísimos comerciantes. Sobre os prezos, para contaros máis consellos sobre estes viaxes, sobre prezos, non imos dar exactamente a marxe de prezos, pero canto te metes nun resort de todo incluído, te den conta que é moi complicado, non, que non baixen as habitacións mínimo de uns 400, depende a zona, e de aí 400 euros a noite, habitación dobre en algún sitio que é relativamente barato, con todo incluído, relativamente barato en todo incluído. Tes que buscar para iso, vale? Si non, de aí cando te sitúas xa entre os 700, 800, 900 xa tes moita máis oferta, e despois moito máis arriba xa hai sitios de superluxo ata os 30.000, 40.000 se queres a noite, se che dá a gana. Sin incluir o avión.
a maioría destes sitios, en moitas ocasións cada vez máis, en canto te pos un pouquiño máis arriba en prezo, inclúen en moitas ocasións o hidroavión porque teñen máis marxe e hai máis marxe para meter os 400 euros que cuesta o avión en moitas ocasións. Normalmente te en conta, polo menos polo que cando fun eu, que aí foron montando hotéis cada vez máis lonxe do que Male. Entón, canto máis alonxados en moitas ocasións está moito máis chulo porque é máis novo, acaban de atopar o sitio, é espectacular, pero tamén é posible que sexa un poquinho máis caro. Capri neste caso imos recomendar dous, vale? Capri, ti quedaches contento co teu? Sí, o Hotel Bandos, que Hotel Bandos. Sí, a verdad que un precio relativamente relativamente normal Para o que pode ser en Maldivas. Sí. E ese saebo segurísimo en calquera das páxinas que miredes. Lembrade que ademais de Booking, que sempre dicimos aquí, cando miras en zonas do Índico, do Sudeste Asiático, etcétera, funciona moi ben a páxina de Agoda, vale? Debe ter moitísimo máis acordos con hotéis desa zona. E Bandos vai vos salir segurísimo dos primeiros, porque está ben puntuado, porque debe ter bastante turismo español dentro do que hai, non sei. Bueno, do pouco turismo español que hai aínda ali, pero, claro. pero sí que hai algo máis de... Eu creo que polo menos saben moitas recomendacións para España, non? De Bandos. Sí, nós cando estivemos coincidimos con un par de parellas españolas. O resto era, sobre todo, había moito ruso. Moitísimo. E había ingleses e alemanes. Pero sobre todo moito ruso. Os rusos teñen moitos cartos e móvense por todo o mundo. Sí, e despois da guerra de Ucraína hai en determinadas zonas que deixaron de ir e hai en zonas que siguen indo moitísimo, como poden ser Seychelles, porque sí que lle permitían entrar os barcos, pasan en Maldivas, e sí que hai moitísimo turismo ruso ali. No meu caso, recomendación nunha cadea moi coñecida en España que funciona moi ben, eu estiven no Riu Atol, que ten tamén unha illa propia, está algo máis lonxe, pero intentan case sempre meter os traslados dentro do prezo do hotel e é espectacular, a verdade é que é un destino espectacular. Máis consellos, cada X anos, cada pouco, non sei, Iberia fai un voo directo. Ti tiveches que facer un salto, Sí. cando fun eu facían voo directo. Desde Santiago? Desde Madrid sempre digo, adoitan facer un voo directo desde Madrid, co cual son como 11 horas, pero aforras unha parada importante en Doha se non queres parar en Doha. E o que pasa é que adoita ser na temporada alta de Maldivas, que é entre Nadal e marzo. Entón, simplemente que os saibades por si queredes buscalo, e cando fai iso, cando é Iberia a que fai este viaxe, en moitas ocasións eles mesmos poñen o hotel, que foi como fun eu, e saiche moito máis barato facelo pola súa axencia de viaxes que por unha axencia de viaxes convencional. O sea, un todo incluído de todo, desde que colles deben ter o algún avión tipo, en claro, Madrid. sí, deben ter algún tipo de descoñezo moi ben moito como vai isto, pero sei que mire en varias axencias. E incluso na propia páxina do hotel, no meu caso saía máis barato coa aeroliña que co propio hotel e a aeroliña por outro lado, ou nunha axencia. Había moitísima diferencia de cartos. Falamos no meu caso que íamos 10 días, 1.800 euros de diferencia de como fixemos nós. Dicíamos antes ao principio que sí que se pode viaxar cada vez máis a Maldivas de maneira barata, vale? Agora que sí que vexo mellor. Hai o que se chaman ali as illas locais, vale, que se abriron o turismo non hai moito tempo, polo menos se empezaron a coñecer hai pouco tempo. En as illas locais, as que se poden ir de xeito normal e que non son unha illa que ten só un hotel, sino na que vive xente, ali cada vez máis hai hotéis. Esas illas que son totalmente musulmanas, que non se pode beber alcohol, pero nas que sí que hai hotéis, nas que sí que hai bares, adoitan ter unhas praias que se chaman Praia Bikini Beach, na que permiten bañarse en bañadores, están feitos para turistas. Estas praias, por exemplo, vou ler se queredes apuntar, vou a repetir. As máis famosas son Mafushi, Difushi e Guli. Nesas tres hai posibilidade de estar, lembro, de 2022 prezos para estar unha semana en temporada alta. En febreiro en Mafushi podías estar unha semana nun hotel con vistas ao mar por 800 euros toda a semana, é dicir, a pouco máis de 100 euros a noite, por 569, por 600 euros. O sea, polo prezo de 2 noites estás a semana inteira. Ou polo prezo dunha, en moitas ocasións. Tamén, claro. Vale, entón, é un destino en Difushi, os prezos eran tamén de 626 7 días, 800 7 días, 400 euros 7 días, todos estes con almorzo, vale? Entón,
hai opcións, se queredes ver o que é o mar de Maldivas e facer esas excursións, de facelo con illas locais. É moi sinxelo. Que pasa? Que en moitas ocasións, xusto que tes enfrente, igual está enfrente bandos, e tes a mesma auga. O que pasa é que tes unha praia na que hai xente que poden ir os locais, no que o mellor non che limpan todos os días a praia, porque isto é unha cousa no que non falamos. Ali cando hai vento, as praias ensúcianse. Claro. Entón pasa que estes resorts teñen un montón de xente que todas as mañás pasa un tractor e limpan a praia. Pero é tremendamente interesante esta opción de irse a, repito, Mafushi, Difushi, Gule, Rajsu, que está moito máis lonxe, é espectacular, pero que se o queredes ver, ao final está a prezos casi tan baratos como cando a xente di que vou ir a unha illa de backpackers, de mochileiros a Tailandia, porque a 50, 60, 70 euros a noite xa te moves neses prezos. Entón, eu nunha ocasión o que sí que intentei facer, o que pasa que non puiden facelo ata o final, é pasar 7 días nun sitio destos e logo 3 nun resort, se querías unha viaxe de praia, pero non o desbotedes, porque Maldivas non é só un destino caro, é un destino caro e cambia completamente a viaxe de como fixo Capri, ou neste caso como fixen eu, porque é un destino de resort e está espectacular. Pero se que o que vos gusta é o mar, o que vos gusta son as excursións que van a ser moito máis baratas, de ir ao mesmo atolón, a mesma lengua de area, todo isto, eso sai igual desde as illas locais. Entón, simplemente buscade en internet illas locais e Maldivas e de estar moitísima máis información. E as épocas para viaxar, obviamente, son as mesmas. O único que hai, que saibades que non se, casi seguro que non se pode beber alcohol nesas illas, se vos lo digo, e que non vos podedes bañar en todas as praias das illas, pero normalmente a praia máis chula é a Bikini Beach, que é onde se poden bañar os turistas. Ah, que interesante. Vale. Pues mira, anotamos, Dani. Para Pois outra vez. aí está eso. Eu desde logo teño pendente, penso ir en algún momento a ir de salto de illa en illa polas Maldivas de illas locais. Quédanos por ver, Capri, unha cousa que fixestes moi guai esta vez, que é parar antes de ir ás Maldivas un par de días no que se chama un stopover, unha parada rápida nalgúns dos portos intermedios, dos aeroportos intermedios, que neste caso para viaxar a este sitio son sempre Dubai, Doha, o Cairo, Estambul, vale, adoita ser habitual. Neste caso, no teu caso, parastes en Doha. En Doha. Parada de 2 días en Doha. Sí. 2 días enteiros en Doha, que, bueno, foron 3 días, pero realmente estuvimos 2 para Que te en visitar. Doha, sabendo que é moi barato parar, que en moitas ocasións, Dani, xa contaches con os programas de stopover, se o miras por Qatar, casi que se sai gratis parar. Sí. Hai sitios onde te pagan a comida, o transporte ao centro da cidade. A idea é que che meta na cabeza que isto compensa volver e pasar máis tempo e gastar máis cartos. Pois, neste caso, que ten Doha para ver? Porque hai anos dicíase que non ten nada que ver con Dubai, que é unha cidade artificial. Ti acabas de parar ali, estiveches 2 días. Bueno, nos estivemos 2 días, pues xusto antes de ir ás Maldivas. Tuvemos moi bo tempo, porque quero dicir moi bo tempo que facía sol, por supuesto, pero a temperatura era boa, porque nos fixemos algo similar en Dubai e a temperatura era imposible vivir, extremísima. En este caso, pues era tamén pues entre 25 e 30 graus, entón estábase moi ben. É unha cidade, pois, bueno, é unha cidade moi nova, pois Doha pode ter 25 anos, non ten máis. Entón, claro, é unha cidade que está toda moi ben organizada, toda moi nova, teñen moitos cartos, co cual é todo impecable, as rúas están todas limpas, non hai un bache, por supuesto, todo funciona ben, todo está limpo. Os días que estivemos nós era a ASEAN Cup, entón, pues, bueno, era como a Eurocopa aquí. Bueno, había moitísima xente, de moitísimas partes de Asia. Entón, pues, por exemplo, o metro, que pasaba moita xente polo metro, o metro novo, había moita xente para indicarte por onde tiñas que moverte, era un precio moi bons precios. Unha das cousas que me pareceron máis interesantes de Doha é que os precios para comer e para moverse non me parecen caros, máis ou menos como podemos ter aquí para comer. Outra cousa sería o alcohol, que é bastante máis caro que aquí. Podes darnos unha referencia máis ou menos de... Pois o mellor unha cervexa, pois 15 euros. Claro. Máis ou menos, non? Pois E se pode atopar pola rúa, porque en moitas ocasións só se poden atopar en hotéis, en algún destino así musulmán. En este caso... Sí, en este caso nos, pues, pola zona de donde estaban os comercios, por la zona de Koniche, que é unha zona, pues, de moito movimento de turismo, pois si podías atopar alcohol, podías ver nunha terraza pois un combinado ou podías beber unha cervexa sen problema. Sí.
xa che digo que nós estivemos nesa zona de Asancap, entón había moitísimo movimiento, moitísima xente, e logo pois hai varias zonas que son interesantes para moverse, ¿no? Que a zona centro, logo está a zona de onde están os rañaceos, que, pues, bueno, pues os rañaceos cada cual é máis alto, hai un montón deles moi bonitos, con, bueno, os xardíns están moi ben cuidados. É moi curioso porque veías uns xardíns enormes, super cuidados, e non había ninguén, entón movíaste por ali como, bueno, un pouco solo. E logo pois, a zona de Coniche, que é unha rúa que atravesa toda a zona pois, de mar de un lado a outro, que está o porto por un lado e ao outro lado que está a zona dos rañaceos. O sea, como un malecón. É un malecón enorme que son, creo que sobre 6 kilómetros máis ou menos. Está todo pues, perfecto. É moi curioso porque de repente pola noite veías pois que o alumado todo funcionaba, pois por exemplo de repente tiña un borde que tiña unha luz por debaixo que alumaba solo eso funcionaba e todo funcionaba, non había un LED fundido. Sí. Todo, e logo pola noite pois eso, eses rañaceos pois eran un espectáculo, pola noite claro. É flipante, é flipante. Sí. Bueno, só a aterraxe dos avións ali en Doha é espectacular, porque prácticamente faz unha volta sempre a cidade inteira e se che pilla de noite con visibilidade, non hai néboa, non hai esta bruma que a veces hai ali, é flipante. Incluso a veces, a mí na última vez coincidiume co circuito de Fórmula 1 iluminado e iso é un auténtico espectáculo. É certo que unha cidade na que intentan alardear, non? Intentan estar sempre fermosísimo, guapísimo, claro. Entón está un pouco feito para eso, pero merece a pena, non? Por lo menos para ser unha paradiña dun par de días. Sí, eu creo que merece a pena, sobre todo eso, o teñen todo estupendamente, son moi amables, son moi serios, quero dicir, se tú de repente tes un transfer ás 7:30, pues ás 7:20 tes ali a xente esperando por ti, son super serios nese sentido. Claro, é que o hotel é moi caro, bueno, comparado con Maldivas, pero no, hai de moitos precios. Sí, pero se queres ir a un de 5 estrellas super lujo, lo vas a tener a tope de gama, e se non, pues tes un hotel moi bo de 5 estrelas por 100 euros. Son baratos, en principio son baratos. Sí. Porque queren que a xente vaya. Simplemente unha cousa máis, o aeroporto de Qatar. Sí. De Doha. Ese merece a pena pasar un anaquiño e pasealo, non? Sí, o aeroporto de Qatar, pois tamén é novo, tiña por aquí que foi o mellor aeroporto considerado polos viaxeiros no 2021 como o mellor aeroporto do mundo. E sabedes un motivo por qué? E así quitamos tamén desconfianzas. Veredes en moitas ocasións cando hai voz de Qatar ou voz das compañías que están aliadas con Qatar que os períodos de transbordo entre un avión e outro son curtos, a veces de 2 horas, e ti dis, non vai dar tempo a que en 2 horas cheguen as maletas, non vai dar tempo a que baixemos do avión. Eu é dos poucos sitios nos que me fiaría completamente de que vai dar tempo. Viaxei en varias ocasións ali e teñeno perfectamente organizado para que cheguen as maletas, para que ti esteas na porta de embarque no momento axeitado, e a verdade é que sí que transmite confianza. Non sei se foi o vosso caso tamén ou non, pero nos tiñamos un transbordo máis longo, pero foi moi ben todo, sí. Bueno, va a repetir? Gustaríame, sí, o que pasa é que hai moito que por donde ir e moito que viaxar. Pero moito que aforrar. Tamén. Pero sí, gustaríame volver. Repetirías tamén inverno, verdad? Sí. Xaneiro é perfecto para ir. Bueno, pois esta foi a viaxe de Cristina Visconti e de Miguel Martínez a Maldivas pasando por Qatar. Eu creo que quedou unha viaxe ben redondiña. Graciñas, Miguel, ata a próxima. Moitas gracias. Dani, ata a semana que ven. Boa noite. A todos vos, lambonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos aquí en Lambos de Viaxe a semana que ven. Adeus. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, que bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Venís crecidos, qué fuerte jugáis, os la meten y no os enteráis.